Benvidos. A Deputación asinou este venres convenios con varios concellos da provincia para a realización de obras nos seus municipios. Con esta nova abrimos hoxe a información provincial. Titulares. A empresa Monterrosina Alibós está a traballar coa Deputación pola recuperación e produción ecolóxica dos castiñeiros na zona da Ulloa. Tamén coñeceremos o traballo que leva a cabo a Asociación Lucense de Caza na recuperación doutra especie, a perdiz. O libro que inclúe os camiños peregrinos que atravesan a nosa provincia presentarase este sábado no Castelo de Pambre, en Palas de Rei. O acto contará con ambientación medieval. 30 establecementos hostaleiros da cidade ofrecerán ata o 27 de febreiro menús típicos da gastronomía lucense e producidos na provincia. A iniciativa pretende promocionar a cidade como destino gastronómico. E un dos produtos autóctonos típicos destas datas navideñas é o capón de Vilalba. Os produtores porán a venda na feira deste domingo preto dun millar destes exemplares. Este venres asináronse os convenios polos que a Deputación investirá 9,5 millóns de euros en servizos e infraestructuras de 9 concellos da provincia. Trátase dunha nova liña de cooperación da institución provincial que neste caso beneficia os municipios con maior poboación ou cun marcado carácter comarcal. Os alcaldes amosan a súa satisfacción por estes investimentos que contribuirán a mellorar os servizos que prestan aos seus veciños. A segunda fase de rehabilitación do Centro de Maiores que complementará as obras que se están realizando na actualidade é un dos proxectos que a Deputación financiará en Monforte grazas a este convenio. A proposta do rexedor tamén inclúe a ampliación do persoal de Parque de Bombeiros, a mellora de infraestructuras viarias tanto do centro urbán como da periferia e diversas medidas de aforro enerxético. Nos últimos anos a Deputación ten amosado un apoio á cidade de Monforte como é obligación porque estamos falando da segunda cidade da provincia de Lugo. E con este convenio de aproximadamente 1 millón de euros, o que ven a facer en certa medida ratificar esa continuidade que viña manifestando nos últimos anos. Vilalba é outro dos concellos no que a Deputación investirá 1 millón de euros para diversos servizos. A adquisición de terreos para ampliar a área recreativa da Magdalena e o espazo da futura gardería, así como melloras en diversas vías son os proxectos propostos polo alcalde. As inversións son todas ben recibidas, e como non pode ser de outra maneira, eu penso que a Deputación parte dos seus objetivos e da creación das diputacións é precisamente axudar aos concellos. Outra cousa é facer unha valoración política destas axudas. Desde un punto de vista do Concello de Vilalba entendemos que estas inversións deberánse haber priorizado no seu momento. En Foz tamén se acometerán importantes proxectos como a construción dun campo de fútbol de herba artificial nas actuais instalacións que empregan as categorías inferiores do equipo local. Ademais, destinarase parte dos investimentos a melloras en abastecemento, saneamento e servizos sociais. Forma normal de repartir os recursos por municipios pequenos, medianos e grandes. Nós creo que estamos dentro deses municipios puxantes da provincia e que, dende logo, creo que tenemos tamén ganas de facer máis servicios. O contrario sería que non nos atenderan, como fai a Xunta, neste caso en Foz. O convenio beneficia un total de 176.000 veciños, máis da metade da poboación da provincia. Destinado a estas cuestións que son as que ahora non se poden facer por falta de recursos, que son inversións, equipamentos, dotacións, amaños de servicios públicos, sempre ten o mesmo denominador común nas cousas que fai a Deputación, que son os servicios públicos, as infraestructuras, os equipamentos, as dotacións, que neste momento os concellos, e incluído estes, teñen dificultades para sacar adiante. Tamén están incluídos neste plan extraordinario de obras os concellos de Burela, Viveiro, Sarria, Becerreá, A Fonsagrada e Lugo. A maior produtora mundial de castaña conxelada é da nosa provincia e está a levar a cabo un programa ecolóxico de recuperación e repoboación de castiñeiros que conta coa colaboración da Deputación. Os primeiros traballos de plantación comenzaron hai uns días. Nesta terra producirase unha variedade de castaña que se comercializará internacionalmente. É unha das fincas nas que está a traballar Alibós, na zona da Ulloa, para reprobar castiñeiros grazas ao apoio da Deputación. O proxecto, desde o punto de vista ecolóxico, desde o punto de vista do medio rural no interior da provincia, máis importante que se fixera en Galicia nunca, xa que vai a servir de exemplo para
para moitas zonas para poder rehabilitar e facer plantacións de castaños profesionais. O presidente do organismo provincial plantou a primeira árbora durante unha recente visita que realizou, co xerente da empresa lucensa varias das 250 hectáreas na que se implantará a especie protexida. Soutos temos, fincas temos, entón o que temos é que aplicar as novas tecnoloxías, as novas plantas, as plantas de calidade e facer ben as plantacións para que podamos producir nós e que tamén os paisanos que vivan da castaña. Co impulso na produción da castaña ecolóxica tamén se crearán novos postos de traballo. A castaña xera moito emprego, porque non é só o consumo que hai en fresco directo, a recollida, a poda, os diferentes labores que se fan, senón a transformación que temos 4 industrias en Galicia que son referentes a nivel nacional. Alibós produce 5.000 toneladas de castaña conxelada ao ano e comercializa o 70% da castaña galega destinada á industria, que exporta a países de Europa e Xapón. O sector da caza contribúe ao control do medio ambiente, ademais de supoñer unha oportunidade económica para a nosa provincia. A Asociación Lucense de Caza está a realizar unha importante tarefa para manter especies como a perdiz. Para apoiar esta tarefa, a Deputación concedeu a esta organización 15.000 euros. Con esta axuda adquiriránse 2.000 perdices coas que se repoboarán os tecores da provincia. A provincia de Lugo conta cuns 14.000 cazadores. O sector xera unha serie de actividades en torno ao turismo, a cultura e a gastronomía que supoñen unha fonte de riqueza e un gran potencial económico, especialmente en zonas que sufren perda de poboación. É unha acción social de cultura económica porque hai un gasto que se fai en relación á caza. Pero ademais o presidente da Asociación Lucense destaca a importancia da caza no control medioambiental. Se non foran os cazadores non habría sembrados de millo que resistiran, é dicir, hai uns daños tremendos nos cultivos. E a perdiz é unha caza menor e que mantemos desde fai moitos anos e mantémola nun nivel bastante aceptable. E isto é posible grazas ao traballo de repoboación que veñen facendo desde hai tempo. Este ano, grazas a un convenio asinado ca Deputación, adquiriránse 2.000 perdices que se repartirán entre os tecores da provincia cun claro obxectivo. Manter unha regulación ecolóxica das especies, en este caso da perdiz, é dicir que evidentemente a perdiz neste momento ten un hábitat que non lle é bon, é dicir que é todo, non hai sembrados, non hai fincas, todo é monte. Entonces o que se estendeu foi a caza maior, o xabarín e o corzo. O presidente provincial anunciou que a Deputación xerará novas iniciativas para impulsar o mundo da caza.